Ola, bos días, son Josécho González, estou aquí no Liceo presentando unha colección denominada Geometrías. Esta colección está basada na abstracción xeométrica e presento o color e a forma como protagonistas da obra. As miñas referencias son basadas en Mondrian, Malevich, toda a cultura da Stil, do constructivismo europeo, e intento reflexar que sea o observador o que interveña que a pintura, non? Buscar algo máis de salir un pouco do figurativo e facer as cores e as formas a protagonistas da obra pictórica e que sexa o que ve a obra, o que a interprete e saque as súas propias conclusións. É a primeira vez que estou aquí no Liceo, é verdad que estou encantado porque é unha sala bastante aberta e fai que os meus cuadros collan moita presencia porque ten unha gran luminosidade e un espacio moi aberto e axuda a que cada un dos cuadros sea máis importante e teña maior presencia.